Que tal, saúdo? Xa se coñecen os detalles do ERE extintivo que o grupo Tusa quere aplicar no hotel balneario Eurostars Illa da Toxa. Dos 36 traballadores que ten no cadro de persoal, a empresa manterá 10. Pola contra, despedirá 21 e non renovará contrato a outros 5. De contado, imos con máis detalles. Antes, outras novas. Toque de atención do BNG de Cambados pola crise que atravesa o cuadripartito local do que os nacionalistas forman parte. Falan de descoordinación entre os grupos que compoñen o Executivo, recoñecendo que a acción de goberno se limita a unha sucesión de improvisacións. Din que a pinga que reborda o vaso foi a moción modificada sobre a adquisición do Pazo de Montesacro. O conselleiro do Mar asiste ao Consello Europeo de Ministros de Agricultura e Pesca que se está a celebrar en Bruxelas. Ademais de levar a proposta de Galicia para a negociación das cotas pesqueiras, Alfonso Villares está a manter xuntanzas con representantes de outras rexións europeas para establecer estrategias comuns en beneficio do sector. 5 anos de cadea para Andrés de Vicente, máis coñecido como Capi, por agredir un xornalista de La Voz de Galicia. A Audiencia Provincial de Pontevedra considera o autor dun asasinato en grau de tentativa. Creen probado que no momento do ataque tiña ánimo de matar, a pesar de que finalmente só causou lesións superficiais. A Camelia, protagonista desta vindeira fin de semana en Boiro. O Pazo de Goiáns acollerá os días 14 e 15 a 20ª edición da exposición da Camelia. Prevese a participación de preto de 30 expositores chegados dende diferentes zonas de Galicia e Portugal. Ao longo das dúas xornadas haberá tamén distintas actividades paralelas. Ribeira iniciará esta fin de semana a súa programación de Nadal con dúcias de actividades para todos os públicos. A música será un dos pratos fortes con numerosos concertos enmarcados no ciclo Rúas Musicais. Tamén destaca a colaboración do Concello co tecido asociativo e comercial que promove moitas das propostas para estas datas festivas. Asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Xa se coñecen os detalles do ERE extintivo que o grupo Tusa quere aplicar no hotel balneario Eurostars Illa da Toxa no Concello do Grove. Dos 36 traballadores que ten o cadro de persoal, a empresa manterá 10. Pola contra, despedirá 21 e non renovará contrato a outros 5. Para a CIGA, esta proposta é inasumible e xa anunciou que levará as condicións ante os tribunais para reclamar a súa nulidade. Mentres, continuarán coas movilizacións e a folga. Só 10 traballadores do cadro de persoal do hotel balneario Eurostars Illa da Toxa manterán o seu posto de traballo. E a proposta que fai o grupo Tusa no marco do ERE extintivo propostou para este establecemento. De principio, cando presentara o ERTE, era para 36 persoas, había 36 persoas afectadas, e o que fai en este momento é que esa cifra se reduce a que son 21 os contratos a extinguir, dos 36, 21 son os contratos a extinguir, máis 5 persoas que se lle remata pola súa situación, é dicir, estaban cubrindo baixas ou incluso estaban becarios e tal, pois pola súa situación rematan a relación laboral tamén coa empresa. Manterían a 3 traballadores de recepción, un de reservas, 3 de restauración e outros tantos de mantemento. Tan só estes últimos continuarían ademais coas mesmas condicións laborais, con contratos indefinidos a tempo completo. Os demais pasarían a ser fixos discontinuos con garantía de traballo para 9 meses o ano. Nos parece totalmente fora de lugar, nos parece inasumible. A política da empresa é externalizar servicios, librarse da plantilla do persoal fixo da contratación máis ou menos estable por fixos discontinuos, lóxicamente, e o resto dos servicios que non pode prestar con fixo discontinuo, pois externalizalos e, polo tanto, precarizar as condicións de traballo, non? Os 10 inda que se quedan, moitos deles son con coaccións, con amenazas, e hai, xa te digo, non hubo sempre mala fe por parte do empresario a hora de chegar a un acordo. A CIGA agarda agora o informe da Inspección de Traballo confiando en que sexa negativo contra o proceso do ERE. Ademais, anuncian que levarán o conflito aos tribunais para reclamar a súa nulidade. É unha situación simplemente que é por depurar a plantilla de algunha forma e todas aquelas persoas que sean incómodas por botalas fora, é dicir, non hai outra explicación posible. Entre eles, dos 5 membros do comité de empresa despide a 4, fai un mes e medio
estábamos negociando o calendario de vacacións do ano 2025 e por non chegar a alcanzar un acordo no calendario 2025, unha semana despois non vemos con expediente de regulación de empleo para toda a plantilla. Agora os traballadores están á espera de recibir a comunicación oficial e individual por parte da empresa, aínda que a intención do grupo TUSA é cesar a relación laboral o 2 de xaneiro. Dende o sindicato xa anunciaron que continuarán coas movilizacións e coas convocatorias de xornadas de folga. A seguinte manifestación será este xoves ás 11 da mañá, con saída dende o Concello do Grove ata o propio hotel. Toque de atención do BNG de Cambados pola crise que atravesa o cuadripartito local do que os nacionalistas forman parte. Falan de descoordinación entre os grupos que compoñen o Executivo, recoñecendo que a acción de goberno se limita a unha sucesión de improvisacións. Aseguran que levan meses advertindo da situación e que a pinga que reborda o vaso foi a moción sobre a adquisición do Pazo de Montesacro, que segundo eles foi modificada nunha reunión clandestina sen contar co bloque. Piden que se convoque unha reunión de seguimento do acordo de goberno. As cousas andan revoltas polo cuadripartito de Cambados. O BNG se hoxe a palestra para evidenciar a crise que atravesa o Executivo. Falan de descoordinación e improvisación. Un goberno de coalición, como é sabido, non é unha suma de gobernos independentes, sino que é necesario que haxa coordinación e previsibilidade. Nos agora mesmo non podemos dicir que teñamos esa sensación. A nivel interno, levamos meses avisando aos nosos socios que non podemos seguir así, que teñen que tomar conciencia desta situación e que, tal e como estamos, non ten boa traza. Sin embargo, pues, de momento non tivemos resposta, parece que están cómodos en esta situación de improvisación constante que para nós non é permisible. Din que levan tempo advertindo desta situación e que a pinga que rebordou o vaso foi acontecido no último pleno. Esa moción presentada polo equipo de goberno sobre o Pazo de Montesacro que incluía unha modificación sobre o financiamento da súa compra a proposta de Cambados Pode e que, asegura o BNG, eles descoñecían. Aquelas mocións que se traten en reunións clandestinas pois non deberían ter validez legal, como aconteceu neste caso, non? E máis, cando non foi informado tampouco o secretario do Concello, non? Non debería ter validez legal este tipo de acordos que se fan de xeito clandestino fora das xuntas de goberno, que para eso temos este órgano colexiado. Os nacionalistas tendenlle a man a PSOE, Somos Cambados e Cambados Pode para reconducir a situación e que o cuadripartito teña futuro. Nos queremos que a esquerda goberne en Cambados, queremos que este goberno teña futuro. E para iso é importante, digamos imprescindible, que haxa o que dicíamos unha coordinación nas áreas de goberno. E anuncian que convocaron a reunión de seguimento do Pacto de Goberno, algo que pode facer calquera dos grupos do Executivo. A nosa intención é, desde logo, que entendemos que o correcto e o normal é que a persona que tenga a competencia de coordinar un goberno de coalición, en este caso o alcalde, asuma o seu papel e empece a coordinar. Porque o que non pode ser é que coa excusa de que isto prexudica a aquel concelleiro ou a aquel outro concelleiro, deixamos que cada un faga o que lle dé a gana. Isto non é serio. Isto non é serio. E a imaxen que se traslada á veciñanza, por desgracia, a día de hoxe non é boa. A intención dos nacionalistas é que esa reunión se celebre este mes. E viámolo tamén en titulares, o conselleiro do Mar asiste ao Consello Europeo de Ministros de Agricultura e Pesca que se está a celebrar en Bruxelas. Ademais de levar a proposta de Galicia para a negociación das cotas pesqueiras, Alfonso Villares está a manter xuntanzas con representantes de outras rexións para establecer estrategias comúns en beneficio do sector. A importancia pesqueira de Galicia e a Bretaña francesa fai que as súas rexións traballen na busca de estrategias comúns para a posta en valor do sector. Así o acordaron esta mañá o conselleiro do Mar Alfonso Villares e o seu homólogo Daniel Cuef nunha xuntanza mantida en Bruxelas. Esta mañá mantivemos unha reunión con Daniel Cuef, un representante da pesca da Bretaña francesa. Galicia e Bretaña, que son das rexións de Europa máis importantes no sector da pesca. E, polo tanto, son moitos os aspectos comunes que nos unen a uns e a outros. A destacar, como non, sobre todo o interés que teñen por acercarse a Galicia, e así acordamos unha visita a principios do mes de marzo, unha visita na que, ademais, eles o que queren é ver cales son os traballos que estamos a facer en formación, tamén en investigación, tamén traballos que estamos tamén a abordar a hora de ir descarbonizando a nosa flota, e, como non, sobre todo, establecer unha estrategia entre as dúas rexións para poñer en valor a pesca. Esta reunión enmárcase nos encontros informais que se están a desenvolver no Consello Europeo de Ministros de Pesca, que negocian en Bruxelas os totais admisibles de capturas para o próximo ano. Galicia seguirá a reclamar a necesidade de atender dun xeito equilibrado os factores medioambientais
medioambientais, sociais e económicos á hora de establecer as cotas. Neste sentido, o conselleiro do Mar referiuse o informe elaborado pola Xunta en relación ao recorte nas capturas de pescada no Gran Sol nun 28%, que tería un impacto económico de preto de 74 millóns de euros na economía galega. E aínda no mar, en Vilanova, o Centro de Investigacións Mariñas acolleu hoxe unha xornada de presentación do seu proxecto Resalver. Trátase dunha investigación que busca un berberecho máis resistente a baixa salinidade. Esa investigación centrase na obtención de marcadores moleculares que permitan logo obter estirpes de berberecho máis tolerantes ao descenso da salinidade. Nestas instalacións se están sometendo a unha poboación de 4.000 exemplares a distintas condicións para determinar cal é a súa resistencia. Unha vez rematados os traballos de laboratorio, a investigación pretendese trasladar a campo en condicións de baixa salinidade. E todo para que o sector estea máis preparado ante episodios de desaugue como os vividos o ano pasado, que se traduciron nun desastre pro sector. Este estudo ten un investimento de 174.000 euros. Nel está a colaborar a Federación Galega de Confrarías, así como mariscadoras de Vilaxoán, Moaña e as da Lonxa de Campelo, que engloba as de Raxó, Pontevedra e Lourizán. 5 anos de cadea para Andrés de Vicente, máis coñecido como Capi, por agredir un xornalista de La Voz de Galicia. A Audiencia Provincial de Pontevedra considera o autor dun asasinato en grau de tentativa. Creen probado que no momento do ataque tiña ánimo de matar, a pesar de que finalmente só causou lesións superficiais. Tamén dun delito de danos por causar desfeitas na delegación do xornal en Pontevedra por resistencia a axentes da autoridade. O tribunal condena a pagar unha multa de 810 euros despois de aplicarlle a circunstancia eximente incompleta de alteración psíquica e o atenuante de reparación de dano. No momento do xuízo, no mes de novembro deste ano, xa indemnizara o xornal, o xornalista agredido e a outra traballadora que se atopaba na delegación no momento do ataque. Capi terá tamén que ser internado nun centro psiquiátrico, xa que se considera que no momento dos feitos tiña as súas facultades volitivas afectadas de maneira importante. O internamento será en réxime pechado por un período de entre 2 e 5 anos. A agresión produciuse o 14 de xullo de 2023, pero este mozo é un vello coñecido das forzas de seguridade. Recordamos que no 2015 agrediu o expresidente do goberno, Mariano Rajoy, durante un paseo electoral pola cidade de Pontevedra. A Garda Civil de Boiro detivo un veciño da Pobra como presunto autor de múltiples delitos de roubo con forza no interior de vehículos. Os feitos tiveron lugar entre os meses de setembro e decembro en coches estacionados en varias rúas do centro urbano da Pobra. Ademais de cartos en efectivo, o detido está acusado de sustraer ferramentas, aparellos electrónicos, alimentos, bebidas e outros efectos persoais. Estímase que o valor dos obxetos roubados ascende a 1.800 euros, á espera de cuantificar o importe dos cuantiosos danos materiais causados nos vehículos. No momento da detención foi incautado un reloxo roubado, así como cartos en efectivo e 4 doses de cocaína. Xa foi posto a disposición do xulgado de Ribeira. As Galerías Oliva de Pontevedra non recuperarán a entrada pola rúa Gutiérrez Mellado que perderon coa demolición do edificio desta entrada en xaneiro de 2023. O xulgado de primeira instancia número 1 decidiu desestimar a demanda presentada pola propietaria de varios pisos e locais dun edificio da Rúa da Oliva que reclamaba que se restituíra o pleno uso do acceso dende esta rúa cara ás súas propiedades. O xuíz xustifica a súa postura nunha cuestión xurídica ao tratarse dun xuízo posesorio. Así, reclámase o restablecemento dun paso a través da planta baixa dun edificio que foi completamente demolido nunha obra autorizada. Polo tanto, non é que a demandante perdera o desfrute do paso pola galería, senón que se perdeu de xeito definitivo esta posibilidade pola desaparición física desta entrada. Isto impide que se siga practicando este dereito, polo tanto, supón a extinción da posesión que se reclama restablecer, algo que tiña que ser coñecido pola demandante, que optou por non participar no proceso urbanístico que se desenvolveu antes das obras. A sentenza non é firme e cabe recurso de apelación.
E a Policía Local de Rianxo informa de que van levar a cabo nos vindeiros días unha campaña coa que pretenden concienciar os donos de animais domésticos a ser responsables coas súas mascotas. Baixo o título Non a cagues, os axentes incrementarán a vixilancia estes días neste aspecto. Incidirán na necesidade de recoller os excrementos dos animais, así como levalos identificados con microchip e con correa e buceiro. Cabe lembrar que o incumprimento destas obrigas constitúen infraccións á Lei 4/2017 de protección e benestar dos animais de compañía de Galicia, que implican sancións de entre 500 e 5.000 euros. E imos agora ata Sanxenxo. Alí o Concello asinou coa Garda Civil un protocolo de primeira atención ás vítimas de violencia machista. No marco do acordo, ofrécese ás vítimas un aloxamento para as primeiras horas despois de sufrir unha agresión. A iniciativa formalizouse hoxe na reunión da Mesa Local de Violencia de Xénero. Sanxenxo está poñendo a disposición de cando hai unha víctima aloxamentos aquí que poden, pois, se hai unha persona que necesita axuda, pois ter donde aloxar ese día ou eses 2 días. E hoxe aprobamos un protocolo que se vai a firmar entre a Garda Civil e o Concello de Sanxenxo, a Policía Local, para poder, pois, seguir cumprindo co que necesiten as víctimas de violencia de xénero. Poner en valor igualmente el protocolo que se ha firmado hoy entre el Concello de Sanxenxo y la Guardia Civil para ese alojamiento de emergencia de víctimas de violencia de género. Es desde luego un paso muy importante y es un ejemplo a seguir por otros municipios de nuestra provincia. En este momento en la provincia de Pontevedra tenemos más de en torno a los 1.800 casos activos de violencia sobre la mujer, casos registrados en Biogen, y el municipio de Sanxenxo supone en torno al 2% del total de los casos activos de la provincia. O Goberno Central vai investir 700.000 euros na posta a punto do parador de Cambados. Máis detalles logo da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O Goberno Central vai investir 700.000 euros na posta a punto do parador de Cambados. A actuación contempla a renovación de 200 ventás e tamén do mobiliario da cafetería. Ademais, acondicionarase o aparcadoiro instalando tamén 4 puntos de recarga para coches eléctricos. No que vai de ano, no parador cambadés aloxáronse máis de 10.000 hóspedes. Xa están en marcha no parador de Cambados as obras de posta a punto destas instalacións. A actuación centrase no cambio de 200 ventás e a renovación do mobiliario da cafetería. Centrado sobre todo en el tema de la sustitución de todas las ventanas y puertaventanas del parador, que después de más de 55 años yo creo que han cumplido una buena función dentro de su vida útil. Esto no solamente va a ser estético, que sí que evidentemente va a ayudar mucho a nuestra imagen exterior, sino sobre todo eficiencia energética, control de la contaminación acústica. Ademais, acondicionarase o aparcadoiro instalando tamén 4 puntos de recarga para coches eléctricos, un paquete de melloras que no seu conxunto suporá un investimento de 700.000 euros, financiado a través do Ministerio de Industria e Turismo. Un investimento que nos consideramos moi importante porque o buque insignia dos locales de hoteles e locales hospedaxes en Cambados, sin dúbida, é o parador, non? E o efecto que fai de polo de atracción con respecto e de difusión con respecto a todos os demais, pois tamén nos parece importantísimo. Entonces, esa labor que é pues, quizás a originaria coa que se crearon os paradores en aqueles puntos turísticos como é o de Cambados, este o está cumpliendo a perfección. Todo lo que sean mejoras en términos de confort, en términos de eficiencia energética, bueno, ya hablaron tanto la directora como el alcalde pues de la sustitución de las ventanas, de otro tipo de mejoras. Bueno, pues lo que reflejan es, insisto, ese compromiso por un turismo desestacionalizado, un turismo de calidad, un turismo que indudablemente la cantidad siempre es importante, el volumen de visitantes, pero todos estamos viendo cómo pues hay una nueva corriente a la hora de primar pues la calidad. No que vai de ano, no parador de Cambados aloxáronse máis de 10.000 hóspedes. A súa ocupación rolda o 72%, case 4 puntos máis que o ano anterior.
Imos de novo ata Pontevedra. O Concello e Augas de Galicia traballarán de xeito conxunto na procura de solucións ás inundacións da rúa Fernando Olmedo. Pro goberno local, a mellor opción sería a creación dunha zona inundable en Valdecorvos, un espazo que puidera reter a auga só nas coincidencias de fortes precipitacións coa preamar. Segundo os cálculos iniciais, debería reter máis de 7.000 metros cúbicos. Atopar unha solución que permita paliar as inundacións que se producen na rúa Fernando Olmedo en Pontevedra cando coinciden as precipitacións intensas coa preamar. E o obxectivo no que traballarán da man o Concello e Augas de Galicia. Deste anuncio que sale hoxe de que Augas de Galicia vai a actuar nas zonas, no Valdecorvos aquí, para entendernos, que, eu só podo dicir aleluya. Que o lógico é que fixar Augas de Galicia, porque son especialistas neso, saben de aguas, é un organismo especializado, pois non lle vai a competir o Concello por vivos funcionarios ou técnicos que teña. Para Mosquera, a proposta máis axeitada pasaría por crear un espazo inundable na zona verde de Valdecorvos, unha especie de encoro que permitiría almacenar auga durante a preamar, cunha capacidade aproximada de 7.500 metros cúbicos. A tecnoloxía é fiable e ten unha comporta que cando está subindo a marea, pecha. Vale? Ao pechar, a agua empeza a acumularse, fai como un embalse. Vale? E cando a marea baixa, ábrese. É vacía. E si sigue chovendo moito e vindo moita agua, volves a repetir na seguinte marea. Segundo os cálculos iniciais, esta obra tería un custo aproximado de 2 millóns de euros. Así as cousas, para o goberno local, esta actuación debería complementarse coa creación dun espazo de contención de auga na zona verde, o carón do Centro Galego de Tecnificación Deportiva. A zona baixa tería moito menos agua e o único que serviría sería para que a agua superficial de Padre Olmedo, en vez de estar aí superficial, poida almacenarse en unha zona un pouquiño máis baixa, que sería a zona verde que está ao lado do estadio. A proposta que quedaría prácticamente descartada sería de baixar unha nova tubaxe pola rúa José Malvar. E o Concello de Pontevedra avanza no proxecto de destape e renaturalización do Río dos Gafos. Tras varias reunións, o equipo técnico e o goberno local tomaron diferentes decisións de cara a levar a intervención a bo porto. Entre as medidas acordadas destaca a retirada das tubaxes de saneamento que se atopan baixo o leito do río. No seu lugar, sustituiránse as que atravesan as marxes por outras de maior capacidade que asuman o fluxo das outras canalizacións. A actuación suma 1 millón de euros ao orzamento da obra e financiarase co canon da empresa concesionaria da auga. Outra das decisións pasa pola retirada da soleira de formigón que cubre o leito do río, permitindo así a conexión natural do curso coa terra. A intención é realizar a obra de xeito integral, evitando as intervencións por treitos. Así as cousas, dende o Concello non desbotan a abordar en diferentes momentos actuacións específicas, como sería a renovación das pontes das rúas Alcalde Evia e Xeneral Rubín. Ademais, o proxecto incluirá unha pasarela e unha zona de estancia na saída do colexio de Campolongo. O obxectivo que nos fixamos é ter axudicada a obra en xuño. 30 de xuño terá axudicada. Vamos día a día, o sea que un desfase de uns días nos pode xa comprometer a tal. Ese é o obxectivo. Salvo que en Madrid levanten o pedal e digan que, en vez do 30 de xuño pode ser o 31 de xullo, que sea, pero nós estamos traballando con Ribeira converterase este sábado en sede autonómica do taekwondo co Campeonato Galego Absoluto que se disputará durante toda a mañá no pabillón Alcalde Torres Colomer en Palmeira. No evento deportivo organizado polo Club Natural Sport en colaboración coa Federación Galega de Taekwondo daránse cita aos mellores deportistas de Galicia que medirán forzas nos combates previstos entre as 10 da mañá e as 2 da tarde. Ao remate terá lugar a entrega de trofeos. Haberá medallas para os 3 primeiros clasificados a nivel individual e 3 trofeos para os mellores equipos.
Imos ata Boiro porque esta localidade mantense fiel á súa cita coa Camelia. Será esta vindeira fin de semana no Pazo de Goiáns coa 20ª edición da exposición da Camelia. Prevese a participación de preto de 30 expositores chegados dende diferentes zonas de Galicia e Portugal. O Pazo de Goiáns será un ano máis escenario da exposición da Camelia Sasanco e outras, que chega este ano á súa 20ª edición. A cita organizada pola Concellería de Cultura e Turismo en colaboración coa Sociedade Española da Camelia terá lugar esta fin de semana, o sábado 14 e o domingo 15. Ao longo das dúas xornadas haberá múltiples actividades. Empezará o sábado sobre as 9:30 da mañá, que van a empezar os expositores, e estarán hasta 1:30 da tarde, colocando un pouco e xa se pode, acercar quen queira. Pola tarde, a partir das 5:30 da tarde, vamos a ter, como o ano pasado, unha actuación da Escola de Música. Remate desta actuación musical, pasaremos á plantación da Camelia Sasanco. Haberá tamén, ese mismo día, seguimos mellorando, seguimos ampliando a actividade e teremos unha exposición de traxes tradicionais da nosa cultura galega, da man da Asociación Xil Barbeira. Na mostra participan este ano redor de preto de 30 expositores, chegados dende diferentes zonas de Galicia, así como tamén de Portugal. Dende o Concello fan unha chamada a visitar o Salón Expositor, con máis de 48 metros desta flor xa característica da nosa xeografía. Contará con 28 expositores, non solamente de Galicia, sino tamén de Asturias, e serán aproximadamente 48 metros de flor que teremos de exposición. Ribeira iniciará esta fin de semana a súa programación de Nadal con dúcias de actividades para todos os públicos. Destaca a colaboración do Concello co tecido asociativo e comercial do municipio, que promove moitas das propostas para estas datas festivas. O Auditorio Municipal de Ribeira será un dos escenarios principais das actividades programadas polo Concello para este Nadal, moitas delas en colaboración co tecido asociativo, como a Gala Solidaria de Cáritas, que terá lugar este sábado día 14. Comeza este sábado 14 ca Gala de Cáritas parroquial, pero estará repleta de actividades durante todo o Nadal. Temos tamén, por exemplo, o domingo 15 o espectáculo de La Reina del Hielo, que tamén xa foi comentado nunha rolda de prensa previa, non? Aos fins de semana seguintes vai haber, por suposto, festivais de Nadal de Bailadela, de Alfaia, de Amas de Casa, de Taúme, non? Xa asociacións consolidadas aquí en Ribeira que teñen festivais de verán, de Nadal, e que, por suposto, teñen que formar parte do Nadal cultural do Concello de Ribeira. O Grupo Municipal de Teatro tamén vai a facer unha lectura dramatizada do conto de Nadal de Dickens. Unha vez comecen as vacacións escolares, por suposto, programaremos espectáculos infantís de maxia, monicreques e musicais gratuitos que estarán desplegados nos dípticos que repartiremos a partir desta semana. A música será outro dos pratos fortes deste Nadal, con numerosos concertos enmarcados no ciclo Rúas Musicais, que se desenvolven en colaboración coa hostalería local. Que se vai seguir apostando polas rúas musicais, porque entendemos que esta simbiose entre o Concello e os locales de hostelería fai que a xente sala, se diverta nestas fechas, pero ademais que faga gasto, que é importante para estos locales de hostelería nestas fechas aproveitar o tirón que teñen as festas. Decir que estos concertos se levan a cabo con os locales de hostelería, os que se lles dixo que eles podían escoller directamente a cada un dos grupos que iban a actuar. O Concello asumiría unha parte ou a totalidade según as cantidades que costase o caché de cada artista, e foron eles os que entenderon que por eso hai algúns grupos que se repiten, que son grupos, a maioría deles locais. Tamén o comercio implícase na celebración do Nadal en Ribeira, polo que o Concello organizará actividades de animación de rúa e fío musical para favorecer a afluencia de xente e dinamizar así as vendas. O Concello tamén animará as rúas con charangas os días 24 e 31 de diciembre. Tamén se apostou por alegrar as rúas con fío musical para favorecer o consumo no Concello. Para a rapazada, o tren infantil percorrerá as rúas os días 24 e 31, no horario de 11 da mañán a 2 da tarde.
e de 16 das 4 da tarde ás 19 horas. O programa complementase con moitas máis actividades como o Nadal Pelegrín, a Festa de Noitevella ou a visita dos reis ás parroquias previa á cabalgata do 5 de xaneiro. E a UTES organiza a primeira edición da Feira do Nadal. Terá lugar esta fin de semana na Praza do Bosque. Busca promocionar o comercio local. Os bons resultados da feiriña durante o verán foron unha das razóns que levou o Executivo outense a deseñar un formato semellante de feira para este Nadal. A iniciativa terá lugar esta fin de semana na Praza do Bosque. Alí instalarase unha carpa na que haberá uns 30 expositores, con postos comerciais e de artesanía, que ofrecerán todo tipo de produtos. A finalidade desta proposta non é outra que a promoción e dinamización económica da vila. Temos máis de 30 postos xa confirmados entre comercios locais, que son evidentemente a maioría, o obxectivo noso era dinamizar o comercio local, pero van a participar tamén unha serie de artesanos, postos tamén de outros concellos, sobre todo a comarca, pero incluso nos chamou xente mesmo de Asturias para poñer o seu posto na nosa feira de Nadal. Lamentablemente, en algún caso temos que dicir que non, porque xa está absolutamente coberto, non? Máis de 30 postos na carpa que temos a disposición non vai a poder ser, non temos suficiente espacio, o que sí que vai haber unha polveira xusto no lado da carpa do Concello e tamén, en principio, un posto de churros todo o fin de semana tamén nas inmediacións. O Concello deseñou ademais outras actividades paralelas, dirixidas especialmente aos nenos, coas visitas de Papá Noel e o apalpador, obradoiros e actuacións musicais. A apertura dos postos será ás 10 da mañán, tanto sábado como domingo. O sábado vai haber un evento de animación infantil ás 12 da mañán que se chama Animarte, e o domingo tamén ás 12 haberá un obradoiro infantil de adornos de Nadal. Despois, o sábado pola tarde haberá unha recepción de Papá Noel ás 5 da tarde, e o domingo estará pola carpa o apalpador, pola carpa e tamén polas rúas, pola rúa comercial daqui da Capela. E o domingo pola tarde, ao mediodía, haberá unha sesión vermú co grupo As Lens. Tamén haberá sorteo de agasallos. O horario de apertura da feira será ininterrompido, o sábado de 10 da mañá a 9 da noite e o domingo de 10 a 2. E con toda unha festa, os veciños de Ribadumia celebraron o prendido do seu alumeado de Nadal. Foi na contornada casa consistorial e dúcias de persoas non quixeron perder a cita, que xa se ten convertido nun momento ineludible nestas semanas previas ás festas. Non faltou detalle, houbo conta atrás, música, animación, rosca, castañas e chocolate quente para inaugurar oficialmente, como non, o Nadal neste concello. Pois así, co Nadal en Ribadumia, imos marchando. De contado chega o programa Falemos.